pena, non se abre desde o 1970. E se amañase, podería haber aí un albergue para peregrinos que venen visitar a igrexa. E para que non se use como porterías a porta do concello e da igrexa, poderíamos facer unha pista de fútbol no campo. E que veña a xente outra vez a facer o camiño do Conde Santo porque xa non se fai moito. A nós gustaría que quedara así de bonito. Nos manifestamos o 4 de abril.